Está aberto o prazo para novos ingresos no punto de atención á infancia de Outes. Dende o goberno valora moi positivamente a ampliación do servizo do PAI impulsada no inicio do mandato. O Concello de Outes recorda que o prazo de presentación de solicitudes de novo ingreso no punto de atención á infancia para o curso 21-22 está aberto ata o 15 de abril. Ditas solicitudes poden presentarse por medios electrónicos a través da sede electrónica do Concello ou de Seito Presencial, solicitando cita previa coa educadora familiar do Concello no teléfono 637-063-653. A Concelleira de Igualdade de Benestar Raquel García valorou positivamente a aplicación da nova normativa que regula o PAI e que permitiu ampliar os horarios de funcionamento do mesmo e posibilitar unha conciliación real das familias usuarias. Así, no presente curso matricularonse un total de 26 alumnos e alumnas en turno de mañá e tarde. O alcalde Manolo González tamén valorou moi positivamente a ampliación dos servizos do PAI e a acollido obtida. A súa vez sinalou que nestes momentos traballase para mellorar as instalacións e cambiar a ubicación do PAI situando no antigo Colesio de Cruzeiro de Ró, Dendo o executivo agárdase que a actuación necesaria para adecuar estas instalacións e acoller o novo pai se poida iniciar antes de que finalice o ano, de tal maneira que estean funcionando no curso 22/23.